Chegamos á proba definitiva do programa, hoxe con Lalo como protagonista, que ven disposto a levar o bote. E se os da casa tamén queredes vivir esta experiencia, xa sabedes, marcade aquí abaixo, 618-388087. Xa sabedes, podedes xogar por un bote que, por exemplo, hoxe está nos 35.000 euros. Lalo, prepárate. Preparado estou. Imos alá por todas, que temos unha fermosa cifra. Terás, como sabes, un minuto por diante para conseguir 5 respostas correctas. Por cada resposta na que den o cravo, levará 100 euros, pero se consegue as 5, se fai pleno, levará todo o que hai no bote. E ollo que esas 5 preguntas irán sobre estes temas no día de hoxe. Lalo, xogaremos con música, xeografía, historia, España e literatura. Moi ben. 60 segundiños para gañar 35.000 euros. Vale. Preparado? Preparado. Pois veña, que non sufra moito chiqui dende Ourense. Sorte. E tempo. Música. De que cantante galega son os álbums Meu canto e Canto o Cuco? Ana Quero. Non é correcto. Xeografía. Cal é o río máis longo de Italia? O río Po. É correcto. Historia. No primeiro matrimonio homosexual en España, con quen casou Elisa en 1901? Paso. Paramos o tempo. A falta de 40 segundos, quedan ainda 2/3 de camiño por percorrer, e xa temos o primeiro dos acertos. O río Po é efectivamente o río máis longo de Italia. Na categoría de música voltaremos a buscar esa cantante galega cos álbums Meu canto e Canta o Cuco, e quedanos en historia un nome. Elisa casou con quen? Con quen casou Elisa? Primeiro matrimonio homosexual de España en 1901. Continuamos as categorías de España e literatura. Preparado, Lalo? Vale, vamos. Pois veña, concentración e tempo. España, que presidenta de Filipinas suprimiu en 1987 a oficialidade do español no país ao consideralo unha lingua morta. Ferdinand Marcos. Non é correcto. Literatura, que célebre poeta escribiu Chove en Santiago, meu doce amor? Paso. Paramos o tempo a falta de 23 segundos. Voltaremos a algunha das categorías, en estas dúas últimas en concreto, seguro. Categoría España. Viaxamos a Filipinas, ano 87. Houve unha presidenta que suprimiu o español como lingua oficial por considerado lingua morta. Quen foi esa presidenta? Ano 87 en Filipinas. E logo, literatura, buscamos un poeta, poeta célebre, que escribiu Chove en Santiago, meu doce amor. Voltamos a xogar unha segunda pasada, voltamos a música, que cantante galega, álbums Meu canto e Canta o Cuco. Esa será a primeira das preguntas que che fagan nos 23 segundos que temos por diante. Seguimos, Lalo? Seguimos. Pois veña, ánimo e tempo. Música. SES. Non é correcto. Historia. Eva. Non é correcto. España. Imelda Marcos. Non é correcto. Literatura. Célebre poeta, Chove en Santiago. Eduardo Pondal. Non é correcto. Música. Cantante galega, Meu canto, Canto o Cuco. Paso. E historia. Ai, ata aquí. Tempo. Ao final só conseguiu unha resposta, Lalo, pero completamos agora o panel que moitas vanche soar, seguro. Claro. Uxía Senlle é a cantante que publicou Meu canto e Canta o Cuco. Elisa casou con Marcela. De feito, Elisa e Marcela é unha película de Isabel Coixet, Claro. na que falaba un pouco a historia... Agora sí. Sona xa película? Agora sí. Pois falaba deste primeiro matrimonio homosexual en España. Corazón Aquino foi a presidenta de Filipinas que buscábamos no ano 87, e en literatura era o granadino Federico García Lorca, neses 6 poemas galegos que dicía aquelo de Chove en Santiago. Lalo, ainda así, os cartos son os cartos, 100 euriños que van para esa reforma, que van para Ourense. E falando de cartos, Lalo, tranquilo que mañá temos máis e mellor. Xogaremos por 35.300 euros. Espero que estedes aí ao outro lado da pantalla. Vémonos, ata a festa.